Bos días a todos. Señora conselleira, presidente, director xeral de Feiraco, señoras e señores, benvidos a esta segunda xornada técnico-económica que organiza Feiraco baixo o título A produción láctea ante un novo escenario, en este marco incomparable que é o Palacio de Congresos. Nela analizaremos e debatiremos sobre os métodos e os sistemas de traballo acordes a un mercado lácteo sin cuotas. Sin máis dilación, damos comenzo a esta inauguración, na que intervén en primer lugar don José Montes Pérez, presidente de Feiraco. Bos días, amigos todos. Síntese moi arroupado nun momento como este de hoxe, onde, respondendo á invitación de Feiraco, tantos vos uniches a ela, seguramente cunha expectativa importante na vosa cabeza, con ganas de que esta situación nosa, nun momento cambiante, teñámoslo anunciado nos nosos cartéis, a produción láctea ante un novo escenario, pois seguramente nos intriga e nos crea expectativas importantes. Case un sinte a necesidade de non facer ningún discurso ritual ou programado, senón entablar un diálogo con todos vós, aínda que os focos que temos enfrente non nos permiten moito este diálogo porque nos alonxa, non nos estamos vendo ben, de todos, ou por menos eu, pois a mí seguramente sí, pero de todos modos seguramente todo o decurso da xornada de hoxe nos vai dar pé para facer reflexións moito máis profundas, incluso de adquirir algún tipo de compromiso para que ao final do día esta ilusión con que empezamos a xornada se transforme tamén na ilusión común de todos para poñernos en marcha, en fin, poñer este tren que está pasando pola nosa porta de cara a un tempo novo, a un tempo distinto e a un tempo mellor. É para min unha honra presentar esta xornada que vai inaugurar a nosa conselleira, a que lle damos a benvida e que nos sentimos tamén moi arroupados por ela porque sempre está acompañándonos nestes actos tan importantes. Delas tamén esperamos esa boa noticia que seguramente vai chegar. Tamén con ela a directora xeral que tamén está sempre ao noso lado, Patricia, que tamén lle agradecemos moito. Imos ter ao longo do día unha serie de autoridades, expertos, que viviron intensamente esta situación de cambio, que teñen, por outra parte, unha gran experiencia que se converte en animadores. Estou seguro que nos van a contaxiar unhas expectativas novas. Espero e desexo que movan vontades para que teñamos unha decisión para isto, poñelo en marcha xa. Motívanos especialmente o cooperativismo porque parecenos que é a mellor fórmula ou outra semellante. Neste nivel estarían as OPEs ou a OP, a famosa OP que nós queríamos unificar dentro de Galicia. Creo que tamén é unha ansia e unha preocupación da Consellería que tamén podía ser un vehículo adecuado para poder avanzar neste sentido hacia este futuro mellor. Non comezamos de cero. Somos unha potencia láctea e, polo mesmo, referente. Polo tanto, temos a obriga de un liderado ao que non temos que renunciar, non podemos renunciar. Hai uns días tiñamos unha xornada convocada por AGACA, polas cooperativas, moitos dos que estades aquí participabas ese día, chegamos unhas conclusións que creo que seguramente vamos a coincidir durante o día niso, é dicir, quero dicir con isto, que se repite constantemente, todos sabemos o camiño, pero faltanos a veces esa unión de vontades que decía antes. Aí chegabas a unha conclusión que era o momento dunha encrucillada estratégica, se consideraba que era unha oportunidade de integración en proxectos comuns, que debíamos apoiarnos en centros tecnolóxicos que os temos en Galicia moi bons e na propia universidade. Pensábamos tamén que era necesario, chegou o momento de facer investimentos e compromisos serios dentro do que son os socios produtores, os gandeiros.
Bien, son conclusións que están aí sobre a mesa e polas que se está traballando hasta onde é posible, pero na que é necesario e imprescindible que todos nos incorporemos a iso. Saúdo vos a todos que aceptaches esta invitación, como dicía ao principio, e que tendes que con coraxe apostades por mellorar todo isto que nos preocupa. Dun xeito especial e nomeadamente, a parte da conselleira, que xa saudei, saúdo os alcaldes que nos acompañan hoxe, os representantes de institucións, todo o cooperativismo galego, o Consello Rector de Feiraco, que vexo por aí tamén solidarizados con esta xornada que nace na cooperativa, os Consello de Administración de Lácteos, tamén están por aí presentes, os socios, moitísimos socios de Feiraco, como non podía ser de outro xeito, o equipo de dirección de Feiraco, cunha mención especial para o Departamento Agropecuario, que foi o que se encargou da organización desta xornada. Sodes os mellores, sodes imprescindibles neste momento para que podamos avanzar de xeito serio, consolidado, tratando de xerar riqueza, como estamos facendo, para o noso pobo e incluso de estruturar, creo que é outra das razóns de ser do cooperativismo e do mundo rural non cooperativo, de estruturar, digo, o tecido social da nosa Galicia rural. Oxalá este optimismo que vislumbramos nun momento de cambio se xa realidade e sea coa aportación de todos. Gracias por vir. Para inaugurar esta xornada, intervén agora doña Rosa Quintana, conselleira de Medio Rural e do Mar. Señor presidente de Feiraco, pero sobre todo amigo José, señor director xeral de Feiraco, querido José Luis, señora directora xeral de Produción Agropecuaria, querida Patricia, alcaldes, cooperativistas, asistentes, participantes, profesionais todos. Permitídeme que, aínda que xa o fixen en privado, exprese públicamente a miña felicitación aos promotores desta iniciativa, os promotores da organización co traballo que isto supón desta xornada técnico-económica que baixo o título La produción láctea ante un novo escenario só ten unha ilusión, desbrozar o terreo para iniciar unha nova andaina ante a inminente desaparición das cuotas lácteas. Noraboa á dirección de Feiraco por tan acertada iniciativa. Benvidos todos os participantes que asistís desde fuera de nuestra comunidad autónoma. Espero que aquí no solamente disfrutéis con esta jornada de trabajo, sino también con el calor y el cariño con el que os recibimos todos los gallegos. Coas conferencias e as mesas redondas que integran o programa diseñado para a ocasión, abordaredes diversas cuestións claves para o futuro do sector lácteo. Un sector de gran importancia para España, pero que é determinante para a economía galega. Nun sintres, analizaredes o futuro do sector lácteo desde a óptica do cooperativismo. Sin dúbida, a visión e dilatada experiencia dos profesionais e técnicos dunha cooperativa láctea como é Feiraco, referente en España, será de gran utilidade para afrontar os novos retos do futuro que se nos presentan. Galicia, como ben sabedes, é líder na produción de leite a nivel estatal con máis do 50% das explotacións. A máis, a modernización realizada polo sector nas últimas décadas sitúano como referente europeo en calidade, innovación, garantía de salubridade alimentaria e vocación de permanencia. Se ben é certo o liderado do que falaba, non é menos que en Galicia nos últimos anos asistimos a unha profesionalización das explotacións lácteas, incrementando as cabezas e a produción por explotación e reducindo o número das mesmas. Con todo, a súa reducida dimensión e a súa dispersión continúan a ser un inconvinte para a mellora da súa eficacia. Por iso, con estes antecedentes e ante o novo escenario que se abre, considero que unha das fórmulas que se presentan como máis acertadas é
o fortalecemento das estruturas cooperativas e as organizacións de produtores lácteos. Con elo, trataremos de obter maior capacidade negociadora ao tempo que estou convencida que abarataremos os custes de produción e melloraremos a eficacia e a nosa competitividade. Sabemos que a partir do 1 de abril probablemente os nosos máis directos competidores os atoparemos entre outros Estados membros da Unión Europea. Uns Estados que contan con menor número de explotacións que nós, pero máis extensas, eficientes e con maior produción que as nosas. Ademais, as súas estruturas organizativas resultan máis operativas e coopcionadas entre todos os axentes do sector, ao tempo que menos numerosas e, polo tanto, máis áxiles. Penso, pois, que é o momento do acercamento entre os distintos axentes para camiñar cara a unha reorganización estrutural tendente á concentración na que o mundo cooperativo sexa unha peza fundamental. Deste xeito, aproximaremos as estruturas como teñen os outros Estados da Unión e estou segura que reduciremos a distancia no concernente á eficiencia e á competitividade. Pero, se importante é analizar o presente e o futuro do sector dende o mundo do cooperativismo, no que o produtor é o protagonista, non é menos relevante a visión da industria ante o novo escenario, tamén obxecto de debate nesta xornada. Neste sentido, creo que é fundamental un dos aspectos antes expostos, cal é a adecuación a unha axeitada transformación do leite líquido de forma que se xere valor engadido e atenda a demanda dos mercados, xa que é ben sabido que consumimos máis do que producimos. Así, cunha materia prima de indudable calidade, como é o noso leite, a complementariedade entre as distintas industrias que procesan é imprescindible, como tamén o é a necesidade de atender ás demandas dun mercado cada vez máis exixente. A irrupción dun amplo e novo catálogo de produtos lácteos con propiedades nutritivas saludables, froito da innovación tecnolóxica e da biotecnoloxía alimentaria, proliferan no mercado. E, por suposto, esta nova demanda crecente non deixa de ser unha oportunidade de futuro que se debe traducir nunha ampliación da gama de produtos, na apertura de novos mercados e, por suposto, na internacionalización. Na nosa comunidade hai alrededor de 11.200 explotacións leiteiras que contan con máis de 5.500 animais e unha produción cun valor de 840 millóns de euros anuais, o que representa preto da terceira parte do total da produción agropecuaria de Galicia. Estes datos evidencian a importancia social e económica desta actividade. Por iso, o apoio aos produtores e a defensa do sector lácteo en xeral foi unha das prioridades desta Administración autonómica dende o ano 2009, que se acentuou coa proximidade da separación das cuotas lácteas. Algúns resultados dos traballos realizados pola Xunta concrétanse na posta a disposición do sector das distintas ferramentas prácticas para mellorar a situación. Un exemplo é o Observatorio Lácteo Galego, que entre os seus obxectivos está o de alcanzar o equilibrio na cadena de valor a través da monitorización dos custes de produción das explotacións e facendo auditorías enerxéticas a través do Ener Lácteo. Ademais, hai case un ano entrou en servicio Xacobea, que non deixa de ser un sistema que permite crear índices á carta para indexar os contratos lácteos a referentes que sexan escollidos polas dúas partes, gandeiros e compradores de leite. Tamén traballamos estreitamente co Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente para mellorar a aplicación do paquete lácteo de xeito que se reforce o proceso de construción dun precio axeitado e se equilibre a cadea de distribución e os márxenes. Ademais, xunto con Cantabria, fomos pioneiros na defensa dos intereses dos gandeiros e da súa posición negociadora para implantar nunha relación contractual equilibrada e transparente entre os diferentes componentes da cadea do leite. En resumo, tratamos múltiples medidas e estamos en todos os grupos de traballos e foros de diálogo que podan favorecer ao sector. O obxectivo, apoiar o noso agro para darlle o impulso necesario que logre que siga a ser un dos motores económicos da nosa comunidade. Remato abordando unha cuestión crucial neste obxectivo e que se tratará neste foro.
a desaparición das cuotas e a dicotomía na súa consideración como unha amenaza ou unha oportunidade. A este respecto, dende a Administración autonómica entendemos que o novo escenario pódese converter nunha oportunidade. Para iso só necesitamos que todos e cada un dos axentes que participamos no sector adquiramos o grao de compromiso que nos corresponde, camiñando todos na mesma dirección. Así pois, converter a nova situación nunha oportunidade está nas mans de todos os actores que formamos parte no sector e é unha cuestión, como digo, de compromiso. Compromiso dos produtores para continuar na búsqueda dunha maior eficiencia das súas explotacións. Compromiso das organizacións de produtores lácteos e da industria para asinar e respetar os contratos dentro dun equilibrio coas condicións máis ventaxosas para ambas partes e sempre no marco da legalidade. Compromiso da industria transformadora para ampliar a súa oferta de produtos de xeito que eleve a demanda do leite e contribúa á súa revalorización. Compromiso do distribuidor pola defensa do valor engadido que a excelente calidade da nosa materia prima, o leite, representa. E, por suposto, compromiso da Administración para actuar como vertebrador do sector, proporcionar as ferramentas precisas para alcanzar os obxectivos e velar por a aplicación e o cumprimento da normativa vixente. Este compromiso o asumo hoxe aquí e podédelo dar xa por feito. Estou convencida de que se todos adquirimos o grao de compromiso que nos corresponde, o resultado a medio prazo non pode ser outro que o dun sector lácteo fortalecido, eficiente, competitivo, rendible e en expansión. Emprazo a todos os actores do sector lácteo a converter, polo tanto, esta nova situación nunha oportunidade. Estou convencida de que é posible e que entre todos o conseguiremos. Nese camiño estaremos, estou convencida, todos xuntos. Máis nada, moitas gracias.